a min mesma e me independicei. Nas cidades perdes o contacto coa natureza, mais non undidablemente un punto de encontro para distintas formas de cultura e coñecemento. En Coruña estudou enfermería, pero a escritura perseguiuna tamén durante a universidade. Ali escribiu a súa primeira novela sen éxito. Xusto ao acabar a carreira, emigrou a Inglaterra, onde aprendeu inglés e descubriu diversas culturas, e logo mudouse aos Países Baixos, onde estivo vivindo ata o ano pasado. Actualmente ten 2 novelas publicadas, Resaigo Amargo e En Brandán. Xa falaremos máis, porque claro, hai como perfiles de persoas creadoras que viven aquí, hai perfiles de persoas creadoras que tiveron que irse fora, entón, tamén queríamos como xogar un pouco con esta... con esa multitud de perfis, ¿no? En plan tanto en disciplinas artísticas como de vivencias, de xogar con ese dentro fora. Clara Maceda nace en Ribadeo no ano 99, onde desperta o seu interese pola música, a danza e a interpretación. Fórmase en danza contemporánea, tradicional e urbana en diferentes escolas e estuda o dobre grao de Comunicación Audiovisual e Xornalismo en Santiago de Compostela, cidade na que reside dende 2017. En 2021 realiza as prácticas universitarias na produtora santiaguesa Mírame Mira, onde participa no Departamento de Produción de Longametraxes como Sica, O Corno e San Simón. Durante a rodaxe do Corno, comeza a interesarse polo traballo como directora e, movida a contar a súa propia historia, empeza a traballar na súa primeira curtametraxe documental, A mirada delas, na que recupera o arquivo caseiro da súa infancia gravado pola súa nai. Actualmente traballa en departamentos de dirección de diferentes proxectos cinematográficos. Por último, Sandra González, Viva la Pepa Creaciones, ese é o nome do seu proxecto. Sandra é a fundadora deste proxecto, Viva la Pepa Creaciones, que é un proxecto de decoración de cerámica que arrancou no ano 2016. A Sandra sempre lle encantaron as artes creativas e decidiu comezar este proxecto. De maneira autodidacta, comezou pintando pratos para encher as paredes da súa casa e pouco a pouco foise convertendo na súa profesión. Os seus deseños non tratan unha temática específica e abarcan moitos motivos e estilos. Debuxa animaliños, personaxes e tamén decora pratos personalizados. As persoas confíanlle a Sandra as súas historias e vivencias para que elas impregnen os seus pratos. Moitas das pezas vainas deseñando e elaborando sen previo encargo. Todos os seus traballos realízanse de maneira artesá, comezando por un proceso creativo, seguido da súa correspondente elaboración, cocción a altas temperaturas, ata o momento de empaquetalo e toda a xestión da logística, coidando sempre cada detalle. Sandra, ademais, no último tempo está a realizar cursos no seu espazo Obradoiro en Ringlo. Fíxeme moita gracia porque, buscando información sobre Sandra, vi unha entrevista que te fixeron na que dicías que eras a dos pratos. Penso que para calquera persoa de Ribadeo é verdade que temos como moi ubicada a Sandra a dos pratos. Xa, última biografía que digo e xa deixo de falar, porque hai outra persoa que vai participar neste coloquio que non pode estar presencialmente, tampouco se pode unir telemáticamente en directo, pero deixounos os seus vídeos contestando as preguntas que lles farei, que é Rosalía Guete, que agora non sei onde teño aquí, vale, perfecto. Vale, Rosalía Guete, que é unha todoterreno del espectáculo. O seu perfil é moi amplo, difícil de sintetizar, non hai máis que mergullarse na súa página web para darse de conta das inquedanzas desta artista. Ela dedícase ao mundo do espectáculo, pero en todos os seus vértices, actuación, danza, yoga, tamén escribe. Conta na súa biografía que ao exercer como actriz, directora teatral, dramaturga, docente, escritora, bailarina, especialista en yoga, zancos e aro aéreo, pode dicir que a súa esencia é a dun colibrí que se remexe entre as flores da palabra, o corpo, o movimento e a voz para nutrirse co seu néctar en prol dun crecemento persoal e artístico orientado a conmover e axudar a outras persoas. Ela naceu en Villamariz e é unha persoa que, pese a desenvolver toda a súa profesión artística dende Barcelona,
ten a súa identidade rural moi arraigada, escribiu fai pouco un libro e decidiu escribilo en galego, e, bueno, unha persoa que vive moi a cabalo entre Barcelona e bueno, Ribadeo, Galicia, e pareceu-nos moi interesante contar con ela, aínda que non poida estar aquí. E agora sí, xa me calo a boca, imos dar inicio ao coloquio. Bueno, primeiro de todo, vou che dar a palabra a ti, Clara, porque non puideches facer esta presentación como o resto de compañeiros, entón, non sei se nos queres contar algo sobre a mirada delas. Ahora sí. Vale, hai un... A ver, fala aí. Hola, hola. Vale, vamos. Sí, está como para cantar. Total. Bueno, aquí artistas totales. A ver, fala, como se... Hola, hola, hola. Sigue. Hola, hola. Hola, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sigue. ¿Qué tal estás? Ay, no sé cuál es. ¿Qué cosa aquí con las Vale, sé que un mundo es que se llama España. A ver, aquí con eco. Vale, pues así. Hola, ahora. ¿Sigues escoitando? Hola, ¿qué tal? Escoitadesme ben? Por aí detrás. Vale, pois nada, basicamente a curta que acabades de ver pois nace un pouco da vontade de contar a historia destas tres artistas que me atopo entre buscando e de casualidade. Aroa, esta ceramista, María, esta ceramista que ten un estudo en Carballo, en Crúa, que se vos pasades por ali, pois animos a visitalo. Catuxa, que casualidades do destino ides poder vela despois nun concerto hoxe, que vive en Palas de Rei, e Aroa, que é unha pintora que está afincada en Caldas. Aparte de contar a súa historia, vou vendo os vídeos que gravou miña nai cando era pequena, e digo, aquí hai algo que se pode compartir, é algo moi valioso. E creo que gracias a estes vídeos e as entrevistas que lles fago a estas artistas, pois podo crear un pouco este fío de explicar como podemos chegar a crear cousas, de onde nos ven esta creatividade que temos, e como sempre hai a posibilidade de estés onde estés poder facer cousas que lle cheguen ao resto da xente, e un pouco o que facedes aquí de forma interdisciplinar, que me parece super guai, e creo que é un punto no que podemos tirar moito desde as vilas, porque sempre en todas as vilas hai artistas onde que estén agochadas. Así que nada, comezamos cando Total. Vale, pois vou vos lanzar a primeira pregunta que tiña planeado, responde corte que querades, vou vos dar este micro tamén. Eu o que quería saber primeiro era de onde xorde a vosa inquedanza artística. Bueno, por exemplo, na túa biografía xa vimos que sí que hai moita inspiración de crecer pois en barreiros, falas do mar, da auga salgada, non? Como que, pois, bueno, o entorno no que crecemos está moi presente a hora de desenvolvernos como artistas, pero eu quería saber de onde nace a vosa inquedanza artística, ese ser de Ribadeo ou de Barreiros ou da Mariño, onde sexa, vos está dentro desta creación vosa, deste desenvolvemento voso como artistas. Bueno, gracias Alba por as dos vacas fracas por organizar isto, porque está sendo moi interesante. A ver, miña afición artística, eu creo que é un pouco nace como a de todos os nenos, dende o meu punto de vista, máis que se lles quita que non o teñamos, non? Entonces, eu, como dicías antes, atopei o repuncho da escritura, porque aí era o meu reino, onde se metía, e podía expresarme todo o que eu quería, queimar despois ou o que fora, non? Pero era ese
ese acto de sacar as cousas para fora. E logo de que sexa no ambiente rural e como eso me afectou, home, eu creo que a xente pensa mellor se está no medio da natureza, non? A xente cando necesita pensar nunha cidade van ao parque, se ten suerte, e o hai. Non, pois eu creo que sí que axuda. E sobre todo axuda a pensar nas cousas igual dunha perspectiva diferente ao que é a cultura corriente do xénero, ou sea, a cultura que lidera as decisións no mundo, non? Porque a partir dunha perspectiva xa totalmente diferente, con un contacto coa naturaleza xa tes un pouco máis de sensibilidade cara ao que é a ecoloxía xa postos, ou que sei. Entón, creo que iso é o principal efecto positivo do rural no arte, que nos permite velo sin estar metidos na maquinita de hámsters que na cidade non che queda outra. Por experiencia, digo. Boas tardes a todos. Moitos dos que estades aquí, seguro que xa me coñecedes. A miña vena artística sempre veu por a rama familiar. Xa o meu pai era un músico autodidacta que tocaba moitos instrumentos de xeito autodidacta, con un pouco de oído e práctica nas tabernas. E así mesmo, era un crack da mecánica, do debuxo, e, pouco a pouco, este legado foi quedando na nosa familia, tanto para min como para meus irmáns, xunto con un montón de cancións que sabemos de memoria, centos e centos. Digamos que eu o arte aprendino na casa. Entonces, é un agasallo do que estou enormemente agradecida. La verdad que é así. Vale, pois, pola miña parte, hai dúas cousas moi importantes que son unha, na miña casa a música sempre estuvo super presente, o meu irmán que moitos o coñecedes é músico, e o tema da curiosidade, de facer cousas escénicas, as artes escénicas sempre foi algo que nos gustou moito. E por outro lado, o tema do cine, que foi algo bastante tardío en min, non son cinéfila desde pequena, pero creo que ese punto de ver a miña nai sempre coa cámara despertou en min unha pasión reporteira un pouco, non? Tamén por eso estudei xornalismo, ainda que despois o fora deixando nun segundo plano, pero creo que é algo moi importante. E o tema de nacer en Ribadeo, pois creo que ten unha importancia super primordial en min e na miña xeración, basicamente pola escola de música. Ainda o falamos onte, que ali pasamos moitísimas horas, fixemos moitísimos amigos e amigas, pero tamén nos abriu un espazo para facer cousas fora da escola, crear lazos novos, creo que iso foi algo moi importante na miña infancia e creo que de aí tamén me ven. Si, ademais, penso que para as persoas que crecimos en Ribadeo, como que a escola de música era un espazo de sociabilizar e de construirnos artísticamente. Entón, é como, é chulo que eu non es porque penso que como unha experiencia moi compartida. Vale, quero poñer a resposta que nos trouxo Rosalía, pero non sei se estou tendo problemas técnicos outra vez, para variar. No, espera. Espera, que encendemos esto. Vale, pois... Igual apagar a luz. Estamos? Vale. Como un pouco tamén a idea deste coloquio era como ir vendo aí como unha experiencia compartida, a pesar de que son perfis artísticos moi distintos, e realmente como que xa podemos ver que sí que hai como non unha experiencia compartida, unha vivencia común. Vale, vou poñer entón a
a resposta de Rosalía. Bueno, primeiro todo mandou un vídeo de presentación, así que ímolo ver primeiro de todo. Hola, son Rosalía Guete e para min é un placer estar convosco neste coloquio tan fermoso que se enmarca dentro da CEDU Festiña. Non estou de xeito presencial e grazas ás novas tecnoloxías pois podo estar de xeito virtual compartindo coas miñas compañeiras artistas, pero que saibades que de todo corazón sí que estou presente. O meu interese artístico comeza dende ben cativa. Eu recordo que xogaba a ser actriz, xogaba a ser cantante, usaba a corda de saltar, tiña dous extremos máis grosos, entón collíaos como micrófono. Poñíame nun alto que había ali no horre da miña casa, ese era o meu escenario, por exemplo. Dende ben pequena tamén sempre escribín, escribía porque non tiña esa necesidade de sacar de min aquilo, de expresarme. Comecei escribindo, sobre todo, poesía e narrativa. Recordo tamén cando me pechaba no comedor da miña casa e trancaba a porta, puñía un sofá diante da porta para que ninguén me interrompese e para eu poder bailar. Eu puña a música a todo volume e bailaba. Como di a gran Pina Bausch, bailemos, senón estamos perdidas, pois iso eu tomaba moi en serio dende pequena, era moi necesario para min. Así que supoño que esa necesidade expresiva levoume a buscar distintos xeitos para sacala, non? Para compartila co mundo. Eses distintos xeitos ou distintas linguaxes foron maioritariamente linguaxes artísticas. No meu caso era algo tan necesario, tan crítico incluso para min que o espazo dábamo eu a min mesma. Como vos contaba nas anécdotas anteriores, sexa buscar un lugar no que pudera ser o meu escenario, cantar, xogar a ser actriz, todas esas cousas que vos compartía, é que escribir era tan necesario para min, é tan necesario para min que creo que ese espazo, máis que vir dado dende fora, eu diría que non me veu dado dende fora, senón que eu buscando como podía expresarme artísticamente, porque o necesitaba. Vale, imos poñer pausa aí, logo imos tiña... Isto como un pouco rollo podcast, non sei moi ben como vai quedar. Tiña un pouco de medo de ver como quedaba, pero bueno. A verdade é que escoitando vos a vos, escoitando que Rosalía, como que cadra todo moitísimo, porque de feito Rosalía pois di moito tamén o que ti diste, esa necesidade de sacar para fora, tamén fala das nenas que xogan, non? Desa imaginación, dese bueno, iso. Nada, outra cousa que vos quería preguntar, baseándonos neste documental da mirada delas, ti Clara nun punto falas desta necesidade que parece que nos xorde en algún momento de sair fora, non? En plan, me parece como de, bueno, pois se queres estudiar xornalismo, tes que ir a Pompeu Fabra, sabes, como vas a ir a la USC, non? En plan, hai que irse fora. Entón, bueno, quería pois preguntarvos en algún momento sentichedes esa necesidade e como lidiades con isto, que pensades disto, como... Bueno, que opinades disto? Vale. Pois, claro, no meu caso, eu nunca tuve curiosidade de ir fora, de vivir noutros lugares, pero non de traballar fora. Creo que no meu caso sempre foi unha presión externa, ¿no? De que todo o mundo pensa que os sitios onde te podes desenvolver máis como persona,
como artista neste caso, como traballador nas grandes cidades, noutros países, e temos un pouco de autoodio nese sentido, non? De como se aquí non poidesen salir cousas de calidade. Eu creo que unha vez por exemplo, que fun a Santiago de Compostela, que é unha cidade super pequena onde nos coñecemos todos e que me recorda moitísimo a cando vivía aquí tamén, decátome de que non me apetece ir a outro lugar, ser unha persoa anónima nunha grande cidade, e creo que me deixaría como sen tempo para estas cousas nas que eu quero explorar. Iso como que pensar que o sitio que máis te inspira é no que pasaches a tua infancia e agora a miña etapa de nova é super importante para min. Non me apetece agora mesmo buscar iso noutros lugares. E se algún día chegan, pois maravilloso, pero creo que todas deberíamos ter claro desde pequenas que podemos escoller o sitio no que queremos facer as cousas e que non nos temos que deixar levar por esas ideas que se nos meten na cabeza de que para chegar a facer algo grande ou exitoso nos temos que ir a un lugar grande. Bueno, eu marchei, así que... Pero precisamente por iso é moi interesante que estés aquí. Pero eu creo, a ver, non sei, eu tampouco fixen coa idea de ir a facer grandes cousas. Eu fixen tamén porque parto dun contexto no que me sentía moi atada e para min foi a única maneira un pouco de realmente liberarme, pero bueno, polo contexto no que me atopaba eu, non? Tamén. Sí que unha vez vivido xa, non? Sí que vexo que ten certas partes positivas e outras negativas. Por un lado, a parte positiva que non é tanto o de ir a aprender cousas máis guais ou tal, senón é o de que te solten nun ambiente totalmente diferente, nunha cultura diferente, faiche entender o que é a cultura, entonces daquela podes empezar a analizar, igual vos tedes pais artistas ou xente así, non, eu non tiña tampouco tanto arte na miña casa, non? Entón, para mí foi importante nese sentido, que tuve a oportunidade de entender o que era a cultura, de ver como afectaba e analizalo. Entón, a partir de aí foi cando xa analicei eu máis tamén a miña propia. A parte negativa é o desarraigo, que é terrible. De feito, é un dos problemas que hai na sociedade en xeral, eu creo, que este modo, que o modo de vida de ir a donde o traballo te exige ou así, poñendo por diante un pouco o que son só as necesidades materiales ou os desexos materiales, né? Pois fai que perdas a conexión con o entorno e con as persoas que creaban a comunidade na que tú podes realmente desarrollarte, non? Se non quedas aislado, que é o que pasa habitualmente, por lo menos ao comezo, cando te vas un sitio un pouco. E agora retornei. Por varias razóns. Unha principal, isto igual soa mal, pero vou dicir que son moi honesta. Non é que tu era tampouco unha morriña tola, non? Pero sí é unha necesidade moi seria de vivir no campo. E se me iba a marchar para o campo, pois volver para o campo que xa conocía tiña todo o sentido do mundo, non? E cando cheguei, vos, as vacas flacas, por exemplo, foi unha das cousas que máis me sorprendeu. Entre isto, a ver, e ir indagando un pouco máis, empecé a ver que había incluso máis movimento cultural no rural, ou al menos participativo, que creo que é moi interesante e importante, porque senón convertímonos en consumidores, non? Entón, é outra maneira de facer arte, de disfrutar da cultura, que non ten comparación con o das grandes cidades ou outros sitios onde tú vas como unha persona nova.
Bueno, pois eu a verdad que comparto bastante o que dice Clara desa presión que se sinte en ocasións, porque o normal, o que é o normal, que naide sabe quen dixo que era o normal, non? Pero marchar e facer a túa vida lonxe e abandonar as túas raíces porque é o que toca e porque despois xa volverás pois cando poidas ou cando queiras. No meu caso, pois, a min non me apetecía marchar, non me apetecía, nunca me chamou separarme da miña familia, dos meus amigos, do meu entorno. Entonces, bueno, sí que é verdad que houve uns anos aí que estuve como con esa presión, con ese nubarrón que me perseguía en plan, pero porque a min, sabes, non me chama, eu estou a gusto aquí, esta é a vida que quero. Se teño que relacionar esta parte con o arte, pois a creatividade todos ben sabemos que nace nun entorno de benestar, donde somos felices, donde somos o que queremos ser, en un estado de calma e paz absoluta. Se estás nun sitio onde non estás a gusto, eso é inviable totalmente. Entonces, bueno, se tivera que mencionar algunha dificultade de crear aquí, pois non sería en canto a crear, sería en canto a expoñer as túas obras, porque quizás nunha cidade tes máis oportunidades, tes a opción de facer máis tribu con outros artistas, quizás pois, en eventos, ganar máis prestixio e, por tanto, crecer máis profesionalmente. Pero, bueno, como en todos os ámbitos da vida, eu creo que para ter unhas cousas hai que renunciar a outras, e gracias a era digital na que vivimos, pois as nosas obras poden chegar a lugares inimaginables. Vale, imos ver entón que nos comenta Rosalía. Isto, claro, Rosalía tamén nos fala dende a mesma experiencia que nos día de salir para fora. Eu tamén cando decidín que iría a ser as invitadas para este coloquio, pensei eso que dicía ao principio, que hai como dous casos de persoas que decidiron irse para fora e dous que están aquí. E tamén hai como unha cuestión interesante de como crear dende fora, pero para aquí, non? A pesar dese arraigo do que ti falas, como que entendo que tamén cando estás fora, pues, esa conexión tamén te leva a crear dende ese espazo. Vale. O que lle preguntaba a Rosalía e o que vos quero preguntar, que, bueno, realmente xa máis ou menos me respondichedes, entón vou poñer o que nos conta Rosalía disto é pois un pouco eso, que obstáculos, con que obstáculos se atopa ela estando fora, cales son os pros e cales son os contras de crear dende fora. Para min é moi interesante porque isto de estar sempre en movimento entre Galicia e Barcelona. Ademais, eu son unha persoa que me encanta viaxar, co cal non estou só en Barcelona, senón que sempre que podo viaxo. Gústame moito coñecer outros lugares, outras culturas, entón, ademais de outras disciplinas artísticas. Co cal, eu desfruto moito esa heteroxeneidade. A min nutreme moito. Polo tanto, o máis interesante para min é como crear, como galega, dende fora de Galicia, dende o meu lugar, dende a miña perspectiva, non? Que é a dunha persoa que está entre dúas augas, por dicilo de algún xeito. Os obstáculos que, por chamalo de algún xeito, que me afectan máis ou que noto que me complican un pouquiño psicolóxicamente a hora de crear, basicamente é sentirme soa. Entón teño que botar man dos meus recordos, das miñas vivencias. Cada vez que vou a Galicia, o lado positivo disto, por outra banda, é que cada vez que vou a Galicia vivo todo con moita intensidade, estou moi atenta,
ás persoas que me rodean, ás expresións que utilizan, a linguaxe corporal. Estou como moi en modo investigadora, non? Sempre atenta á nosa idiosincrasia, justamente porque non convivo con ela diariamente. Cada vez que vou a Galicia, pois estou moito máis motivada e máis receptiva tamén a recoller ese acervo cultural. Sinto-me moi inspirada por cada persoa que coñezo, persoa coa que me volvo a encontrar, cada paisaxe que vexo, cada son, cada fala. Todo iso a min recárgame. E creo que iso é o moi fermoso de estar creando como galega dende fora de Galicia. Vale, bueno, fala un pouco tamén do desarrollo, non? En plan tamén desa experiencia. Vale, imos ir dando lugar á última das preguntas, que vou hilar eu así con cousiñas que contaxedes, porque, bueno, a última pregunta é que cal sería o voso ideal de vila? Que credes que... Bueno, son dúas preguntas realmente. Un é cal sería o voso ideal de vila, e outro é que credes que precisamos pois iso dende Galicia para ter un mellor entorno creativo. E aí pois recollo un pouco tamén por tirarnos flores o que ti comentaches de como as asociacións, as agrupacións culturais ou como pois esta participación pode aportarnos dende aí. Entón non sei se queredes como comentar dende aí ou bueno, iso, como falar deste ideal de vila e como vedes o noso contexto cultural e que credes que precisamos. Vale. A ver, así a bote pronto o que vexo máis complicado nas vilas e no rural é a comunicación deste tipo de cousas, non? Hai xente que asistiría e non se entera, non? Entonces, pois aí é moi importante o labor que vos facedes, porque conectar a xente unhas persoas con outras, cando o individualismo é o pan de cada día, pois é un reto grande, non? Entón, pois que a xente se anime máis a facer estas redes, estas conexións e a organizarse e tal, porque non sei, non parece o caso de todos os artistas, pero se falo por min, eu son inepta para iso, sabes? Entón agradezco moito cando topo pois grupos de xente que sí, que se sabe relacionar ben e xuntar a xente para que xurdan cousas, non? E despois, falando de ideales, de que porque isto é realizable, non? Pero de ideales, a mí facendo un relato ecotópico para un concurso, pois ocorreuseme o que estaría moi ben traer ás vilas pedaciños da universidade, non? Ou de escolas tal. Pero un pouco, igual que se fala da distribución do diñeiro, pois a distribución tamén do coñecemento, porque non é só para que a xente que viva nunha vila aprenda, non? Pero falaba vos antes da escola de música, non? Pois precisamente o que fai non é só ensinar, senón a rexuntar a xente con inquietudes deste tipo e tamén pois un pouco generadas no ambiente que está ao redor. Eu con esas dúas cousas xa contando máis. Sí, eu creo que o que dixe é moi importante e foi moi importante para todos os que crecimos en vilas como esta, non? Na que hai unha cultura que se move, na que sempre podería estar todo mellor. E creo que algo moi importante agora mesmo neste mundo de redes sociales é crear unha cultura interxeracional e que se salga un pouco das élites, non? Que todo o mundo pode acceder a ela, por suposto, a arte elitista seguirá existindo e para a xente de diferentes de grupos socioeconómicos, pero eu creo que crear algo ou desde fora ou desde o rural, pero para o rural e para todas as idades, para todos os grupos de coñecemento é super importante, ou polo menos crear
estruturas e lugares onde se poidan compartir. Porque eu creo que en Galicia o que nos sobra é talento, pero o que nos falta é un pouco esa distribución, esas redes. Tamén era un pouco que intentaba coa curta, ¿no? Estas tres artistas, e máis eu, que non nos coñecíamos de nada, crear unha rede. E agora mesmo estamos aquí con outros artistas, está Catuxa aquí cantando, estou eu poñendo a miña curta, estades vos falando, ¿no? Que pareceme super importante crear estas pequenas comunidades. E ao final é iso. Hai moitas veces que é o que ti dis que che din pois houve unha xuntanza de non sei que en tal aldea, só se enteraron as 4 persoas que viven ali e o resto de persoas non. Eu creo que é porque falta un pouco esa comunicación interxeracional, ¿no? De que non só nos enteremos porque ouvimos un post de Instagram, ¿no? Sino que desde logo algo que sempre vai vir ben é o apoio das institucións, tanto políticas como eso, a educación, a cultura na educación. Eu creo que así un pouco se resume todo, ¿no? Interseccionalidade, educación, apoio político, crear redes, crear comunidade. Bueno, eu vou responder a esta pregunta dun xeito un pouco máis xeral, pero bueno, vai por onde iba ela con respecto á educación. Eu cambiaría a pregunta por que necesita o mundo en xeral para a nivel artístico. E bueno, penso que é super importante ofrecer aos nenos desde o seu nacemento un espacio de expresión creativa de poder experimentar en liberdade. Eso parece algo básico. Porque as artes, como ben sabedes, é un xeito de canalizar os sentimentos, de expresarnos, de adquirir inteligencia emocional, de algún xeito. Entonces, bueno, tamén pouco a pouco estamos cada vez sendo máis conscientes de que os problemas aos que se enfrenta actualmente a nosa sociedade requiren de máis cousas que de formación académica e destrezas técnicas. Entonces penso, bueno, en resumo, creo que necesitamos máis artes nas escolas, dándolle o valor que se merecen, non etiquetalas como materias menos importantes. Isto tamén vai a repercutir despois na participación neste tipo de eventos. Creo que é urxente, non só a nivel local, empezando por un sistema educativo que dé máis espazo ás artes na infancia, o que vai a permitir unha mellora a nivel académico e na calidad académica nas futuras xeracións e, por suposto, é superimportante na calidad humana, que sin calidad humana non sabedes. Imos ver que nos contar Rosalía sobre este tema, pero bueno, xa vos adianto que un pouco máis, que parece increíble porque de repente todo super cohesionado, pero total, parece que guionizado, pero non. Porque Rosalía xustamente fala disto tamén, de educar na arte, claro que na educación, como decía Nelson Mandela, a mellor arma para amañar o mundo, ¿no? Está na educación. Unha vila na que a arte está a disposición de calquera persoa, tamén unha vila que ofrece, pero tamén recibe arte. Creo que esa sería a vila ideal. Que precisa a nivel artístico Galicia? As vilas, povos e aldeas de Galicia. Precisamos cartos, imprescindible, porque estamos vivindo nun sistema capitalista, entón necesitamos cartos para financiar as diferentes propostas. Necesitamos tamén máis facilidades a hora de poder presentar traballos artísticos, a hora de poder chegar ao público. Creo que habería que comezar polas bases. Entón, habería que cambiar todo o sistema educativo
educar máis na arte, cousa que non se fai. Entón, se educamos máis na arte, todas as persoas que pasan pola escola terán ese xerme artístico, o cal xa non só serán máis conscientes e estarán máis conectadas co seu potencial artístico, senón que, alén diso, tamén estarán máis sensibilizadas coa arte e serán... non me gusta moito usar esta palabra, pero creo que neste caso pode ser unha boa metáfora. Serán consumidoras de arte tamén. Creo que iso é o que falta, porque socialmente hai un pouquiño esta asociación de ser artista con vivir do aire. Aproveito para dicirvos que non, que as artistas tamén temos que pagar facturas como as demais, tamén queremos ter o noso chan, o noso teito baixo que vivir, queremos poder comer, vale? Entón, este mito de que, por amor á arte, é isto de tamén de naturalizar que unha artista se vexa obrigada a facer 3 ou 4 traballos paralelos para poder manterse, só co tempo, pouquiño tempo que lle queda, poder crear algo. Non digo que sexa nin malo nin bo, porque se ti queres crear, creas co que hai e traballas co que hai. Iso está claro. Pero sí que é certo que eu creo que é unha cuestión máis da sociedade que conformamos entre todas as persoas, que naturalizamos isto. Entón, non se lle dá o valor que realmente ten a cultura e a arte en concreto, non se lle dá, pero non se lle dá empezando por aí. E despois tamén, moitas das iniciativas, moitas dos proxectos culturais, artísticos, danse nas cidades, iso fai que moitísimas persoas do resto de Galicia non teñamos acceso a esas xoias artísticas. Eu creo que o erro é crear dende o macro, pensando nunha cidade, por exemplo, non? Pensando nun gran teatro, nunha gran sala. Está genial, non digo que haxa que deixar de facelo, pero despois habería que, de algún xeito, ver como adaptar iso ao micro, para poder leválo a outros concellos de menor poboación, e incluso tamén potenciar creacións xa pensadas para que sexan máis itinerantes, que se poidan ir representando ou expoñendo polas distintas aldeas de Galicia, que é algo moi característico da nosa terra, que digamos que as divisións territoriais son micro, e iso creo que é moi importante, facer chegar a arte, todo tipo de arte, ás persoas da aldea máis remota que poida haber en Galicia. Por iso, volvo ao que dicía, da importancia que ten a educación neste sentido. Tamén creo que... Non me quero cortar, pero aquí así como un pouco... Pero como justamente agora, escoitándoa, parecía que estivera aquí, estivese como facendo unha síntese de todo, rollo de pillar isto, outro... non sei, moi cohesionado todo, parece increíble. Nada, temos que deixalo aquí porque xa imos dar inicio aos concertos, que, bueno, pois xa contou Clara que contamos con Catuxa Salón, Cornucopia, Grupo Ribadense a topísimo, apoiando os grupos ribadenses. Logo pola noite vai haber un DJ set dunha DJ compostelana, Tapete. Así que nada, non sei se queredes engadir algo máis, se credes que se vos quedou algo no tinteiro. Isto último que comentaba Rosalía sobre a precariedade, sobre todo, pois igual podemos tamén
dar así como unhas pinceladiñas diso, porque tamén penso que é importante falar delo, así que nada, espazo aberto para facer un peche deste coloquio. Unha cousa que creo que sí que é importante, que se me acordou escoitando a Rosalía, é que creo que nos temos que quitar un pouco dos prexuizos que temos na sociedade española, porque eu creo que noutros países non pasa, e é que a arte é algo secundario, que non vale para nada, que non igualamos a, por exemplo, unha rama científica, que está bastante desprestixiado, non? E a cultura, en realidade, pois válenos para mellorar a nosa expresión corporal, a nosa comunicación co resto de persoas, créannos unhas actitudes super importantes para desarrollar o noso futuro, tanto como artistas como en calquera rama da vida, e creo que é super importante para os nenos e nenas ter en conta. E o segundo prexuizo é que a arte é algo de los subvencionados, que non xera cartos. En realidade, todo o que se destina, por exemplo, ao cine volve de retorno a donde se gastou. Todos os cartos que se invirten crean un montón de postos de traballo, crean nos lugares incluso sitios de peregrinaxe onde vai a xente, ou seja, é algo super importante para as sociedades. Entonces creo que eliminar eses dous prexuizos da sociedade, e que seguro que en futuras xeracións se van eliminando, é algo super importante para o crecemento da arte e da sociedade en xeral. Totalmente. Vesome ahora a cabeza que non sei quen, pero algún artista me imagino que dixo algo así como que se che gusta a arte, fai arte coa tua vida, non? É un pouco eso, que aporta ya ás persoas unha maneira tamén de vivir mellor, que lle fai falta a todos, non? Entonces, introducir o arte na vida das persoas fai que tú tenes máis creatividade para solucionar os teus problemas, que atopes maneiras para reflexionar e avanzar como persoa, ou para darle sentido a cousas que non o teñen. Entón, dende logo que introducir o arte é casi como beber un vaso de auga. Vale, pois nada, moitísimas grazas por